Tamén renovamos o tique eléctrico e o melloramos. E o melloramos porque simplificamos as solicitudes para facilitar a tramitación. En segundo lugar, porque facemos a axuda compatible con todos os beneficiarios da RISGA en Galicia e, polo tanto, subimos os potenciais beneficiarios de axudas para o pago da factura eléctrica de 15.000 a 40.000 familias e incrementamos o orzamento adicado ao efecto e, sobre todo, incrementamos as axudas. Axudas que poden chegar ata 300 euros anuais no caso de familias con tres fillos.